a chegada de Antón a Vigo foi, foi clave. Foi clave para, para o mundo da, da música, para o mundo da gaita, non? Para mí foi o máis importante da miña vida, non? Foi unha historia, non sei por qué, foi unha coincidencia. Me hablo de ir por aquí, foi como se fora unha universidade para o mundo da gaita aquí de Vigo. Todo isto ocorría en 1983. Foi o inicio da fructífera etapa de Antón Corral en Vigo. Daquela rebulía nesta cidade un movimento gaiteril importante, pero non había máis opción co conservatorio. Por iso, o Obradoiro Escola de Corral se convertiu nun espacio novidoso que pronto se encheu de alumnos con ansias de aprender. Para Antón, este era o mellor traballo do mundo. Claro que hai moitos recordos para mí aquí. Eu veño de vez en cando por aquí, non? Porque me acorda e me agrada moitísimo. Vai ser inolvidable, non? E totalmente, a todos os niveles. Entre nosos profesores, Ramón, Carlos Lleu, e os alumnos que foron integrándose pouquinho a pouco, pois aquí foise facendo unha potencia, eu creo que verdadeiramente enorme. Marrevoltoso. Pois me parece que, non sei, Carlos Núñez. Carlos Núñez, Carlos Núñez me parece que era un dos marrevoltosos. Revolvía che todo, eh? Él quería tocar todo. Desde a gaita escocesa hasta a gaita búlgara, hasta que fora. Él tiña que revolver e ver os sonidos de cada cousa. Cantos anos podía ter Carlos cando chegou aquí? Pois debía ter 9 anos. Anxo Pintos. Él tamén viña aquí e pasabas aquí un montón de horas, E chegaba pola porta e dicía, que Antón, podo coller a zanfona? Coller a zanfona e ibas a la por salón ou para aí onde están os servicios e aí se botaba horas e horas e horas. Xa oístes, aquí os alumnos sempre perderon a noción do tempo, pero de entre todos eles, hai un que non só lle dedicou moitas horas e moita atención a cada lección do mestre, senón que o fixo con especial cariño. Ese alumno é Carlos, o fillo de Antón e actual director do Obradoiro. É o que recordo dende que teño memoria, o sea, sempre estuve metido no medio de gaitas, aínda que el se dedicou a construir moito máis tarde o que tocar dende sempre. Eu sempre iba aos ensaios que tiñan co grupo de Lugo, os Montes, no taller do Zoqueiro, eso non se me olvida, eu debía de ter, pois, non sei, 3 ou 4 anos. No momento que viu que a mí me interesaba un pouco tamén esta historia da música tradicional e das gaitas e demais, pois, evidentemente, non desaproveitou nin un segundo para estar falando continuamente e sempre apoiando. Encima, un pai ten unha profesión como esta e ve que un fillo pois tira tamén por aí, supoño que eso para él sería, bueno, a máis, non? Él me axudou moitísimo no que é a profesión, non? A min e non só a min, Hai, por exemplo, outra persona que tamén está dando clases aquí, ao cual Antón adotou casi como un fillo, non? Na época de Ortigueira. E, de feito, cando viñamos para aquí, viñamos os 3 xuntos. Este é Ramón Casal, fillo musical e inseparable pupilo de Antón. Coñeceu o mestre en Ortigueira e, desde aquela, sempre estivo cerca del. Foi un descubrimento mutuo. Antón gozaba ensinándolle e Ramón aprendendo. Un poñía a sabedoría e a paciencia, o outro o interese e o talento. Despois de anos traballando xuntos, senten un profundo orgullo, o un polo outro. O 99,99% dos constructores de gaitas, de requintas e de zanfonas que hai en Galicia hoxe foron alumnos de Antón. Por suposto, digamos que o meu segundo pai. Cando entrabas en un taller de gaitas, o artesano se daba a volta ao tapabo que estaba facendo, non había unha dirección, non te enseñaban. Cando descubrimos a Antón era justo ao revés. Justo, o sea, o que quería Antón era que lle preguntaras, el se volvía loco explicándote por que facemos aquí este furao, a palleta ten que ser así, nas espadillas das zanfonas que non sean ali. Entonces, é algo que non se me olvida a min ese rapaz, vou che dicir por un detalle, porque el viña en bicicleta casi desde Cedeira a Ortigueira, que é donde máis curvas hai de toda Galicia, que eu recordo,